Educación e liberdade, conceptos non xanos, verdade? A distancia que os separa ben determinada. Por tanto tempo confundindo educación con sistema educativo. Dende cando na escola se forman persoas, formanse productores, obreiros, consumidores, pezas perecedeiras dunha industria imperfecta. As máquinas producen pero non consumen. Deixa de quixarte de que o sistema vai mal se non queres cambiar, se non pode cambiarse sen derrubalo dende a base. A maioría vive presa, a maioría non lle interesa o esforzo do cambio nin o seu resultado. O sistema de Milanos non intentes cambialo. Educa os teus fillos en valores positivos, nos mellores valores. Non permitas que ses señores engaioren o pacharo da súa alma. Armos coa palabra e coa forza dos que ama. Quen ama a vida non quere a morte, non queima o monte e non quere ser superior aos do seu alrededor. Non desas a máis nota nin pasar antes pola porta, nin palmadillas na espalda, nin nada de nada. Erradican os teus menos estúpidos desechos predicando o exemplo. Pra que tanto diñeiro, pra que videoxogos ou outros vaqueiros novos. Pedreiro pero un carballo, cun pai preocupado porque seu fillo amado non for alienado. La escola deume conceptos e eu cuestionei nos errados acertados, separeinos pra facerme miña idea do mundo. E me pregunto, pra que ser guerrilleiro loitando contra todo, seguindo os cauces marcados pra ser revolucionario. Cambia a túa vida e non pidas que te sigan manténdote a marxe dos seus cauces. Non poden mancarte, non poden mancharte. Pra que vivir sufrindo se ao final non cambia nada? Mellor vivir vivindo e ao mal tempo boa cara. Se xa sabes o que hai, xa sabes como vai. Inteligente quedarse co que podan aportarte, afastarte do que non te sexa interesante. Se queres que te eduquen para que o futuro te lucre, agacha a cabeza, esconde o rabo entre as pernas e traga merda. Se só queres enriquecer a túa alma, toma con calma, estuda, medita, canta, pregunta, fode, ama.